malas novas, canto antes se digan, mellor. Mamá, suspendín anatomía. Mamá, nin sequera estou matriculado. Imaginades mamín dicindo iso? Non, as cousas non se fan así. As malas novas hai nas que adornar, traballar, ata que non parezan malas novas en absoluto. Isto non o perdo. Mamá, gústame tanto ser estudante que vou seguir durante moitos anos. Por unha vez estou de acordo con Fran. Para que imos provocar desgustos innecesarios cando é tan doado facer felices aos demais? Pero unha non é parva. Vamos, que a min non me enganan. Sen comentarios. Eu son dos que din as verdades directamente, así en plan animal. E isto ten moitas vantaxes, como por exemplo... Eu non digo mentir. Digo traballar as verdades. E o remedio acaba sendo peor que a enfermidade. Exemplo, os Mili Vanilli. Mírate que barullo por mentiren. Que traballo lles daba dicir desde o principio que non sabían cantar? Se non sabes cantar, para que carallo te metes cantante? Vamos a esquecer a pregunta. Por intentalo que non quede. Mira a selección española. Levan anos facéndonos creer que somos a mellor selección do mundo. E iso é certo. Se nunca pasamos de cuartos é porque hai un complot internacional en contra nosa comandado polos árbitros de medio mundo. Hai que ter arte para inventar excusas. Pero tamén hai que ser ben parvo para tragar algunhas. Vamos, que comigo non valen. ¡Ja! Sen comentarios. Darlle unha man de pintura á verdade para que non pareza non deixa de ser un acto de caridade cristiá. E, sobre todo, pode evitar zapatillazos innecesarios. Fran, para, que as galletas chupan o leite todo. Que malvadas, Ai, Fran, que estou comendo papas, home. Ai, te lo di atravesado, Entón, sen novidade, está como sempre. Anda, Luci, non malgastes inteligencia, que ainda tes que poñer a lavadora. Que é contagioso, Seviñas? Acabouse? Sí, é de todo porque non hai máis, Como acabaste o leite? A min están mo chupando. Sen comentarios. Pois eu necesito un café antes de marchar, así que xa me estades dando un pouco. Antes morta, Despois non digas que non che ofrecín, Sebas, onde che vai o leite? Ala, chuparonmo todo. Bo... Pois eu necesito un café antes de marchar. Necesito un café. Logo, traballas nun bar, por que non o tomas aí? Pois porque non podo sair da casa sen tomar un café. Cando fago o día é un desastre. Hola, nenos. Dame un pouco de leite. Dame igual que estea papada. Mamá, que fas aquí? Papá? Ven aí. É que intenta levar o paso militar e non se aclara nos descansos das escaleiras. O paso que? Militar. Está tolo, Seviñas. Eu xa non sei que facer con ele. Rapaces, sola, rapaces. Que, xa vos contou Maruxa? Non. Vou entrar no exército. En Bea. Eu necesito café en Bea. Ala, xa me contartes despois, Xa estou aquí, entrei sen chamarra. Non esperaba este cambio de plans. Contando as voltas que dá o corazón. Xuntos nun cuarto sen ascensor. Mil escaleiras que baixar e subir. 1001 días para descubrir. Sempre mellor ser contigo alrededor. Xuntos nun cuarto sen ascensor. Dime aonde encontrarás na igual. Que voy a pensar contando as voltas que dá o corazón. Xuntos nun cuarto sen ascensor. Vai ter razón, Maruxa, ti toleaches de vez. Pero, papá, como te vas meter reservista voluntario? Porque me dá a gana, dai ben o de voluntario. No exército aos teus anos, a quen se lle conte. Farán festas de veteranos, como no fútbol. Pedro, o teu é de masocas, non che chegou coa Mili? Ese é o problema, que eu non fun ao servizo, e non sei, é como se me faltase algo. Sentidiño, iso é o que che falta, Pedro. Como era o irmán máis pequeno, librou por quedar na casa e coidar dos pais. E agora tes que quedar na casa e coidar de min, Pedro. Non te van deixar ir. Deixan, xa verás, ti amañaste ben só. E se non estás, vas capán dele. Vamos ser un pouco razoables, papá? Recapacita, Todos os meus amigos teñen algo que contar do servizo militar.
E cando nos xuntamos todos falan del menos eu, que quedo calado nun recuncho sin ter nada que dicir. Ti non sabe o que é iso. Pois claro que eu sei, papá. A min pásame o mesmo cando falan de sexo, Home, Sebas, igual ti sí que debías facer algo para que che miraran iso. Haga calar, Isto é o de sempre. Como os amigos foron ao servizo, Pedriño tamén quere ir. Pois eu ben sei que algúns amigos teus van moito por certa casa de mala reputación. E que non o saiba eu, Pedro. Que non o saiba eu. Non, se a culpa é miña por deixalo ir á taberna con eles. Que, Pedro, para onde vas pedir destino? O máis longe posible, va que sí. A min o destino dame igual con tal de que haxa algo de acción, xa sabes, para podelo contar despois. Pero, home, Pedro, se o que se conta da milia é sempre o mesmo. A ver, os madrugóns, as putadas dos veteranos... O exército non pode ter nada bo. Por que crees que quitaron o servizo militar obrigatorio? Pois porque todos se facían obxectores e non sabían que facer con eles. A un colega meu mandaron un asilo cuidar dos vellos e o primeiro día morreronlle 3 dun ataque ao corazón. Este faz obxector, papá. E dalle, Sebas, eu que quero vivir a experiencia militar. Se me fago reservista voluntario, dame unha misión que cumprir e máis dame a instrucción. E se te mandan á guerra, Pedro? Ai, servirei a miña patria o mellor que saiba. Pois mira, así de perfil acaba de recordarme a Forrest Gump, Como non cale la boca, vas ir canta él. Esa mili canto dura. 9 meses, como un embarazo. Como mínimo teño que estar disponible un mes o ano durante 3 anos. E a mí non me importa botar algo máis de tempo para compensar o que levo perdido. Xa. Mira, papá, a ver se nos aclaramos. Esta foi unha idea que tiveches ti, así, o tuntún, non? Unha routada túa. Que dis? Teño unha cita coa comisión de selección para que me dé os papéis todos que teño que cubrir. Ai, non me daba chegado a hora. En fin, eu sabía que o exército estaba buscando unha cara nova, pero non estou moi seguro de que sexa esta. Ai, como queima. Preferiría non comprobalo, Menos mal digo que se cho boto por riba. Lucía, debías de andar con máis coidado, que outros por menos quedaron sen traballo. Xa, mira, sabía que había pasar isto. Sabíao. Ai, sí? Sí, e o malo é que non fixo máis que empezar. O meu día só pode ir a peor. Ego, vas chegar tarde ao chollo. Cala, home, que ainda me vas descubrir. Non ves que non lle dixen a ninguén que me votaron, nin sequera a Ana, E non sei como vou facer. Non me digas. Ai, sí, decepcionasme o experto en mulleres. Ainda que non yo diga, ao saber. Non me preguntes como, pero ao saber, e será peor. Eu refírome a que non llo digas de momento. E mentres pensas como yo dis, cóbralo paro e dedicaste a vivir tan tranquilo, sen preocupacións. Que non vou ser capaz, Fran, como vou vivir tranquilo, sen traballo. Pareceche que teño cara de tranquilidade. Non. E non o entendo, porque o paro é o estado ideal nunha sociedade capitalista, é cobrar por non facer nada. Como a ser rei. Visto así? E tampouco teño moitas opcións, non? Voulle dicir a Ana que marcho para traballar. Perdón. Canto sinto, discúlpame. Isto non é nada, Non é nada. A mancha. Quero dicir a mancha. Mira, mellor limpa a ti, Perdón, Perdón. Foi sen querer, Raúl. É que, mira, non tomei café antes de sair da casa, porque esas lambóns acabaronme co leite, e claro, cando non tomo café, pois non son eu. Pois alguén que se che parece moito acaba de emporcar un cliente. Agora lle levo outro café. Vale, pero se ves que o vas tirar outra vez, prefiro que o bebas ti, a ver se así esperas. Mira, o problema non é o café. Non é o café, o problema é que estou estresada e necesito desconectar. Pois para min que por hoxe xa estás bastante desconectada. Quero dicir que necesito unhas vacacións, Raúl. Sí, irme uns días lonxe de aquí, esquecerme do traballo e dos exames, dese par de experimentos fallidos cos que vivo, e de meus tíos, e de... do traballo e dos exames. Xa dixen, non? Ves como necesito unhas vacacións? O malo que non teño cartos. Ai, Raúl, porca miseria, de verdade, non teño cartos. Ninguén que nos deixe. Lucía. Tampouco tes días de vacacións para coller. Ese café arrefía. Ana! Ana! É que eu xa case vou marchando para o traballo.
É que xa son horas e para min a puntualidade é sagrada. Non sei se che dixen que teño estudado o camiño inteiro ata o chollo. Todos os tramos están cronometrados. Podo calcular a hora de chegada cunha marxe de erro duns 10 segundos. Ata tiven en conta os ciclos dos semáforos. Merda! Que xa me despistei, que vou coller en vermello da Alameda. Ala, que vou chegar tarde. Sí, igual 2 minutos. Un e medio, Pero, Diego, que é minuto e medio de atraso contra 10 anos de puntualidade infalible. Se tiveses 2 agullas na cara e che saís un cuco da boca, serías un reloxo suizo. Minuto e medio, Diego. Que pensas, que te van botar por iso? Non, por iso non. Ai, Diego, espera. Como queres a pescada pra cea? A galega ou a romana? Pescada? Por que pescada? A min váleme cunha tortilla francesa, Pero o bo xa comiches onte, e o peixe é moi san. Xa pode co que custa. Non sexas cutre, Diego, que aforra na comida gasta en médicos. Xa, pero a Seguridade Social xa a teño paga, A galega ou a romana? Penso, chámote despois o traballo e dismo. Non, o traballo non me chames que non lles gusta. Non queren que nos distraiamos, xa ves, Vale, xa farei a pescada como me pete. Ana, dígocho en serio, Non me gusta que malgastes na comida. Pero que tema che entrou agora coa cesta da compra? Que queres, ir ti ao supermercado? Eu só che digo que se comemos pescada todos os días non chegamos a fin de mes, Así que contrólate, contrólate. É o que intento. Maruxa non me entende porque é unha muller e os rapaces non me entenden porque son moi novos, pero ti sí que me entendes, va que sí. Por que? Eu son camarero. Pero ti fuches ao servizo, non? Shhh. A min a vida militar sempre me chamou, non sei, ten algo... A cabra está ben. Eu pensaba máis na patria, na bandeira, no himno. Hola. Que? Como está, soldado Ryan? Tocando retirada, como dicía outro, esta non é a miña guerra. Que tiraches agora? Ai, Raúl, tirei as pelas lonxe de min. Son unha muller nova que acaba de descubrir un horizonte de ilusión. Estou dos anuncios de compresas. Cando menos o esperaba, atopeino. Estaba ali, esperando por min, seductor, como a unha promesa, colgado con 4 chinchetas no corcho. O anuncio dunha bolsa para Ámsterdam. Unha bolsa? Para que? Unha bolsa para marchar para Ámsterdam. É de 2 meses de duración. Lonxe de aquí, entendes? Eu reúno todos os requisitos para pedila. Mira, bo expediente académico, bo nivel de English e, sobre todo, unhas ganas tolas de marchar. Sí, pero tes un contrato de traballo conmigo. Que pena vai ser que che patina algún requisito. Tesme que deixar ir, Raúl. É unha oportunidade única e son 2 meses sós. Eu só non me podo encargar do bar e por experiencia sei que non é tan fácil atopar alguén minimamente expelido coa bandeja. Encargo meu de atopar alguén que me sustitúa. Temporalmente, claro, só 2 meses, porque despois xa volvo eu. Veña, porfa. Quita Lucía que me está entrando o complexo de pai. Porfa, Raúl, porfa, Raúl. Fallo que che pete. Grazas, Raúl. É o mellor xefe do mundo. Vou a Ámsterdam. Pero conste que esa bolsa non che van conceder. Esas cousas sempre están dadas. Hai moito enchufado. Vaya, volviches gañar. Se chegamos a apostar cartos, deixasme seco, Claro que eu por un amigo fago o que sexa. Queres? Que se quero o que? Apostar uns euriños, por iso de darlle emoción á cousa. Ai, Fran. Estou no paro, pero non nas berzas. Xa sei que me deixas gañar para que me confíe, aposte e despois desplumarme. Xa vexo que faz ti polos amigos, querer aproveitarse así dun pobre desempregado. É que estos encartos non ten emoción. É como cando saes con alguén por primeira vez. Sabes que por moi ben que o fagas, sabes que esa noite quedas a velas vir. Pois isto igual. Mira, se queres, podemos xogar con lentellas. Oh, con lentellas. Que pasa? É todo o que me podo permitir na miña situación. Con sorte gaño a comida de mañá. Xa coníaste pois cando queres, Diego. Hola. Hola. Que? Quen gaña? Eu. Sí, pero porque lle deixo gañar para que non se deprima. Por que me ia deprimir eu, Se a min todo me vai... de medo. Claro que sí. Seguro que tamén des máis seguros que Martínez. Aquí sí, Oes, ti non tiñes que estar traballando? Ainda é cedo, non? Sí, pero que... É que hoxe xa cheguei ao
o tope de seguros vendidos e, como a miña eficacia desmoralizaba os demais, pois deixáronme sair antes. Vaya, que ben, non? Pois, Fran, comprei leite. E comprei un cartón só porque a mí non me tocaba ir a comprar. Así que mañá acordades vos e ides ao súper. Sí, sí. Para min que desconfía algo. Sí. Pois non será pola tua coartada tan convincente. Cheguei ao tope e desmoralizaba os demais. A mí sí que me desmoralizas. Veño 5 euriños a partida nada máis. Bo, Ei, Diego, e ti por aquí non traballas hoxe ou... pero que pasa? Que sodes espías ou que? Ou é que teño que traballar as 24 horas do día? Non, home, pero como destas horas sempre estás no traballo. Permétome eu as vosas vidas. Digo che cando tens que marchar para a facultade. Digo che cando tens que volver para casa. Digo che cando podes marchar para o teu cuarto. Non, claro que non. Podo ir pro meu cuarto. Podes marchar para o teu cuarto. Sábelo todos, Fran. Non ves como preguntan civilinos. Non deberías estar no traballo. Acúsame coa mirada. Berranme sen abrir a boca. Parado! Es un parado! Como a cabeza che empeza a virar na volta, eu marcho correndo. No! Fran, son un parado! Mira, se tan preocupado estás, busca un chollo. E o de vivir a vida sen preocupacións e cobrando o paro? Iso está ben para a xente normal, pero o teu é un sin vivir. Deus dalle pan. Vale, pois, mañá empezarei a buscar traballo. Que ben atender os Evas co exército de gusto. Iso é o principio para que piques. Como aos que regalan caramelos con droga. Onde regalan caramelos con... Pero despois xa verás, Pedriño, o servizo non é tan bonito. Tes que cubrir todos eses papéis, papá. De momento ten que almorzar. Anda, Pedro, que che refría o leite. Xa podía desmontar menos barullo, non? Así é imposible que durma as miñas 11 horas. Mira, Fran, estes son os formularios que teño que cubrir para facerme reservista. Este é para os estudos, con este logo a cabo. Este é para os méritos e este para as capacidades. Non hai ninguno que pidas escribir algo? O nome, polo menos. Non vai escribir nada en ningures, porque non lle vou permitir que se meta no exército. Hola, familia. Ai, 2 meses, 2 meses. Acabouse. E comprei un cartón só. Ai, nena, andades aforrando no leite. Calquera diría que non hai vacas na casa. Oller, últimamente me drolla algo cu, pero a vaca aínda non chega. Vacas holandesas, sí. Esas son as mellores. Lucía, non estarás fumando mesturado. Non lle fai falta. A neurona xa se lla tranca soa. Lucía, ti podíasme facer un test psicofísico? Claro, tío Pedro. É un psicodélico tamén. Non, con psicofísico chega. É que me vou pedir e así vou vendo que tal se me dá. Ai, pois vais a che dar de maravilla, tío Pedro. Como a todo que ti faz. Lucía, podes saber o que tes. Non andarás namorado. Non, que va. Vou pedir unha bolsa para pasar 2 meses en Ámsterdam. Lonxe de aquí. Ai, o mundo é perfecto, tío Pedro. Eu de ti non me ilusionaba tanto. Esas cousas sempre están dadas. Hai moito a enchufar. Temos que facer algo para quitarlle esa idea do exército da cabeza. Pois como non ya cortemos... Eu vexo moi convencido, mamá. Como cando se empeñou en comprar o chimpín. Sí. E cansouse del despois de 2 días dando voltas pola eira. Agora só o quita cando eu lle insisto para que me leve a dar unha volta. Pois con isto do exército halle pasar algo parecido. Cando empecen a meter a flexión, xa veredes que rápido volve para casa. Pero entón sería un desertor, Fran. Eu non quero un home desertor, Quero un home civil. E ti vas te encargar diso, Fran. Sí. Ala, Maruxiña, a dar unha volta no chimpín, Un respeto, neno. Escoita que teño un plan. Como que un plan? O dos plans son eu. Cala a boca e atende. Mira, Pedro necesita prepararse antes das probas de ingreso, non? Pois ti vaslle dicir que fuches ao servizo e que o queres adestrar. Eu non fixen a mili. A min tanto me ten, Fran. Ides mentir? A calar. Vaslle dicir a Pedro que fuches sarxento e que o queres adestrar. Non, eu son obxector, insumiso, antimilitarista, fai o amor e non a guerra. Home, últimamente nin unha cousa nin outra, Fran? Pagarei.
Ainda que pensando en mellor, impedir que o exército rompa unha familia é un acto antimilitarista total. Acepto. Así me gusta. Ti adestra, Pedro, sé duro, moi duro. Tan duro que se renda e decida esquecerse do exército. Refírese a ser sádico? Sí. Isto vai ser divertido. Pero, Fran, ti non sabes nada de instrucción militar. Como que non sei nada de instrucción militar? É o que se aprende coa tele que é? Anda que non vin eu películas do exército. Sí, como a esa tan bonita que fixo Recharguere, oficial e cabaleiro. Ai, que guapo estaba. Ti fai como a él. O que queira, pero eu non penso pelexar cun sarxento negro de 2 metros. E moito menos penso coller a Pedro no colo ao final da película. Iso que quede moi claro, Que bonito é traballar, Raúl? Cando teña un momento sento a meditalo, esa cho direi. E logo se tes para que mo van facer? Pois imagino que basicamente para saber se estás en pleno dominio das túas facultades, se és consciente e responsable dos teus actos. Queren comprobar se regulas da chaveta. Pero eu só quero ir pro exército. Polo tanto, non regula da chaveta. Pois precisamente, tío, que vas a entrar no exército, pois terán que saber con total tranquilidade se se poden dar unha pistola ou bazoca ou o que sexa que vos dan. A min gustaríame conducir un tanque. Tío, acórdate de traerlle unha copia do test a Diego. Eu volvo para casa, ainda teño que cobrir os formularios. Que curioso, Meu tío coa Mili, eu coa bolsa para Ámsterdam. Os dous intentamos darlle un xiro a nosa vida, deixar atrás a monotonía. E que ten de malo a monotonía? A ver, ir traballar, volver para casa, ir traballar, tomar unha cervexa, volver para casa, ir traballar, volver... aburrimento. Gloria bendita, Raúl. Que te digas, pero marcho para Ámsterdam. Só teño que pasar un par de trámites sen importancia. Un pequeno exame, unha entrevista persoal e alabou, tulipáns. Unha entrevista. O mellor tamén queren saber se regulas na chaveta. Pois eu polo menos non quero conducir un tanque. Lucía, xa podes dicir o que queiras que non te van a nixir de ninguna maneira. Esas bolsas están dadas, home. Hai moito enchufado. Que teima, tedes todos con que as bolsas están dadas. E, por certo, ti non tiñas que estar traballando. Aí está, Outra vez, a perseguirme. Pero xa está ben, Xa vou, Eu xa vou que é a miña misión hoxe. Marchar para traballar, que... Alá vou. Pois aquí non será legal. Pero parece que algúns dan llabas a de ben, Sí, tía. Seguro que é necesario que leve esta pinta? Pois claro, para darlle realismo á cousa. Pois, amigo, que me daste traxe mal aquela. Ata creo que me estás saindo un sarabullo aquí. Que clase de militar mexericas é este? Ala, xa estás condecorado. Sebas, isto é unha estrela de sheriff. Ai, perdoa, Fran, é que non me quedaba medallas ao valor. A estrela está moi ben, sexa do que sexa. Pedro, faltache moito. Que? Ti non sei, pero xa moito máis tranquilo. Papá, estás como para ir cagar de campo, de camuflaxe total. E preparado para converterte nun home, non si, Pedriño? Sarxento, paréceme que xa pode proceder. Tenente coronel, se non lle importa. Ai, pois creo que che falta unha estrela. Soldado, non recordo que ninguén lle dera permiso para falar. Pois non. Pois entón manteña calada esa boca de piñón se non quer pasar o resto da instrucción metido no calabozo. Benvido ao exército, verme miserable. Busca aventuras, busca emoción, busca a fama. Pois a fama custa e aquí onde vai empezar a pagar, con suor. Mamá, este enganouse de película. Pero má bonda xa de lerias, cando empeza a acción? Acción? Que quere acción? Pois vou dar tanta acción que acabará botando os fígados pola boca e despois de machucarllos co pé e ellos volver fazer tragar cunha palliña e cando estea merrando como a mexericas que elle meter máis acción se fai falta polo cu que se cadra lle dá máis gusto. Quedou claro, soldado? Carai, esta sí que é a película. Non o oio! Sí, meu tenente. Coronel! Sí, meu coronel. Tenente coronel! Sí, meu tenente coronel. Non o oio, soldado! Sí, meu tenente coronel. Non o oio e prepárese para sufrir, soldado! Sí, señor, sí. Mire, xerif... Tenente coronel, non o cabres máis. Ai, como sexa? Eu creo que por hoxe xa valeu, non? Maruxiña, isto non fixo máis que empezar.
Ai, mamá, eu non entraba no lote. Non deixes que me recrute. Xa verás que me no pasa xogando aos soldados. Pero eu son moi nova para ir á guerra, mami. Corre, que non me saíches. Así me gusta. Pero telo que facer por teu pai. Ti faille caso a todo o que che diga Fran. Esta vez soa, Fran, ti estás seguro de que che fago falta? Pois claro que sí, ti encárgaste dos labores de apoio. Veña, toca a formación. Iso como é? E a que carallo importa? Ti toca o que che saia, se viñas. Señor, as latrinas están limpas e lustrosas como para comer nelas, señor. Genial, tereino en conta. Agora o soldado de prácticas que nos chegou hoxe vai ensinar a cantar. E ben. O sarxento é un cabrón. O sarxento é un cabrón. Sebastián, non me gusta nada que fales mal. Por moi capitán corneta que te nomen. Toca algo máis de xeito. Si, as mañanitas, se lle parece. Veña, dalle. E a ver que cantas, Os padres salesianos que vos son, Os padres salesianos que vos son, que nos levan de excursión. que nos levan de excursión. A min o exército non me asusta, A mí o exército non me asusta. pero a Lucía non lle gusta. Iso é porque non o probo. Que, sobrinha, non está nos? Si, podes facer de mascota. Se os da lexión teñen unha cabra, nos venos vales ti. Que curioso, que nos dous casos a mascota sería máis intelixente do grupo. Macho, que aquí non se pode estudar. A cousa non vai ben. Imos de ter que aplicar un código vermello. Sí. Como non levou un maletigo ao traballo? Hola, Ana. Importache que veña estudar aquí? É que no piso están de manobras. Ainda lles dura esa teima. E van a peor. Só lles falta acabar unha trincheira no salón. Fan un barullo que non hai quen se concentre. Eu mañá teño unha proba moi importante. 2 meses. 2 meses. Pois nada, muller, ti ponte por aí por onde queiras, que aquí non te vai molestar ninguén. Grazas. Eu sigo limpando, pero ti nin te vas decatar de que estou aquí, Lucía, xa estás moi concentrada. Sin unha morea de plumas rosas. Será Boris Izaguirre, será Paco Clavel. Ai, non, é o plumeiro Dana. É que hai algo que me reconcome por dentro. A acidez de estómago é o que ten. Mandalle algunha infusión das túas. Bo, é por Diego, está moi raro. Está máis raro do normal. Esta mañá, por exemplo, deixou un maletín na casa. Non lle pasara na vida. E nin siquiera chamou preguntando por él. Pois non lle faría falta hoxe. Podo estudar? Que non, Lucía? Sen o maletín séntese perdido. Mira, unha vez escondinllo para facer a broma e collem unha escultura de recén ata que lle dixen onde estaba escondido. Ameazaba con tirarme polo balcón. Non. Para min que este home non foi traballar. E non exaxeres, Ana. Ese non foi traballar onde se meteu. Iso é o que me gustaría a min saber. Pois cando volva preguntas yo. E agora queresme deixar estudar xa, por favor. Non estará no bingo. Co amarrado que é, Ana? Pois ainda mo pos peor. Onte puxose pesadísimo con que non malgastar os cartos na comida. Iso é que lle fan falta por outra cousa. Vaiselo bingo. Vaiselo bingo, Ana. Veña, aceptamos bingo como escondedoiro de Diego. Eu marcho porque aquí tampouco se pode. Ana, 2 meses. 2 meses. Fran, a min esas bromas non, Perdoa, Diego, é de formación profesional. Creo que lle estou collendo gusto a isto de foder os demais. Iso xa facías bastante ben sen uniforme. Por certo, por que vas de uniforme? Porque estou adestrando a Pedro para que decida non entrar no exército.
Xa entendo. Non entendo. Tanto tempo. Como leva lo de buscar chollo? Fala máis baixo, que te podo oír, Ana. Non creo que me escoites, non escoito a corneta. Que? Atopaches algo? Sí, incomprensión, desprezo e unha negativa tras doutra. Ei, como as sebas nunha discoteca. Igualiño. Estiven en todas as aseguradoras da cidade e ninguna querían un vendedor ambicioso, con iniciativa e con gana de comer o mundo con patacas. E xa, se te presentaches así non me extraña que non che deran o chollo. Diego, que xa vas grandiño para dicir que vas comer o mundo. Sí. Nunha empresa dixéronme que se o quería comer coa dentadura postiza. Un sensible pode ser a mocidade, Pois no outro lado, un mocoso con acné díxome que a miña imaxe non cadraba moito co que andaban buscando, que eu era demasiado gris. Home, un pouquiño sí, pero non pretenderán que te vistas de la carterana para vender seguros, non? Home, pois a verdade é que... Diego, de la carterana? Necesito traballar, Fran. Creo que era empezar a desconfiar. Hoxe non paraba de mirarme na cea. Igual é que quería tema, Diego? Mira, el ali só pasando frío e ti aquí dicindo parvada. Tá calado, Fran. Eu non podo agora nesta situación... Xa me entendes que non me concentro. Así que teño que buscar un traballo. Pero claro, non me quedan aseguradoras nas que buscar. Que fago, Fran, que fago? Comprar o xornal. Xa sei que o mundo está cheo de desgrazas piores que a miña, pero... non necesito ler un xornal para decatarme diso. E se les ofertas de traballo? Claro. Mira, eu marcho, que o recruta Pedro está a dormir e teño moitas putadas que facerlle. Se novidade na garda, señor. Como se te foses de catar ti se houvese novidade na garda. Así é como vixía lo recruta, soldado. É que tiña sono. Tiña sono! Soldado, aquí ten un mexericas. Quere vostede ser un mexericas? Non, señor. Pois xa me está dando voltas ao circuito ata que lle digan que pare. E vostede tamén, se non quere ir pro calabozo. Veña! Que isto non é un xogo. A seguridade do país está nas vosas mans. Eu espero non estar aquí cando nos ataquen. Veña! Con máis ganas! O inimigo será cruel e despiadado se nos pilla. Así que... hai que correr máis co inimigo. Mira, xa se arrastra polo chan, entón a cousa vai ben, non? Con Sebas sí. Máis rápido, neniñas! Ai, Lucía, que mala cara tes. Porque non hai quen durma. Hoxe teño unha proba moi importante e quedei estudando ata tarde. Ademais, cos nervios non puiden pegar ollo, iso que tomei unha pastilla. Con máis enerxía! Que estades no exército, non nos Boy Scouts! Igual debía tomar outra, non? Mira que co estómago baleiro vai che facer mal. Mami, estou mareado. Eu quero desertar. Nada, Maruxa, que non dou feito un home del. Non era se viñas o que tiñas que maltratarse non a Pedro. Que pasa con el? Permiso, meu tenente coronel. Permiso concedido, soldado. Que? Eu nacín para isto ou que? Pois que non me vai quedar outra máis que condecoralo. Agora mesmo marcho para facerme reservista. Diso nada. Xa che chegou co capricho, Pedro? Que non é un capricho, que quero ser soldado. Pero non ves que é moi duro. Que isto só foi un exemplo do que vas ter que pasar, Pedriño. Xo sei, pero podo facer, quero facer. A min gostaríame que me apoyases nisto, pero vou ser un patriota co teu apoio ou sen el. En fin, se tanto significa para ti. Está ben. Vai cumprir co teu deber. Grazas, Maruxiña. Vas estar orgullosa de mí. Fin da instrucción. Hora de cobrar polos meus servizos á patria. Diso nada. Eu contrateite para que o fixeses recuar. Non se botou atrás, ti non cobras. Non me obriga a facerlle un consello de guerra, Un consello, Fran. Toca retirada. Gobernanta do hotel. Non, gobernanta non. Pero quería de señoras, axudante de cociña... Anda, este.
Este ten boa pinta. Sí, bons días. Chamo polo traballo. Sí, o de arquitecto. Sí, aquí pon que necesitan alguén sen experiencia. Pois eu non lles teño experiencia ninguna, Non, o título tampouco. Pero eu aprendo rápido, Oia, non se poña así que eu estou sendo moi correcto, Pois a próxima vez redacten ben o anuncio, Agora, para ler os anuncios hai que fixarse na letra pequena. Claro que aquí a letra é toda pequena, A iso chámaselle seguir a noticia de preto. Que lees con tanta atención? Estaba comprobando o corpo de letra que utilizan. Este debe ser un corpo 10. Xa. Que raro que sairás mercar o xornal, non? A mellor forma de empezar o día é estando informado do que pasa no mundo. Xa. Pois tamén te podías informar no bar e así aforrábamos os cartos. Despois son eu a que os malgasta. Gastar en información non é malgastar a niña. É un investimento, porque nos xornais hai anuncios moi interesantes que hai que saber interpretar. Xa. Diego, que tal che vai no traballo, Dieguiño? No traballo? Pois moi ben, como sempre. Por que me preguntas iso? Por nada. Como xa hai uns días que non te escoites bardallar en contra de Martínez, pois pensei que igual pasara algo raro. O mellor fixestes vos amigos e agora ide xuntos, eu que sei, de copas, ou bingo. Sabes que non me gustan os xogos de azar. Por que ia ir de copas con esa rata traidora? O que pasa é que non che falo del porque non te quero aburrir sempre co mesmo. Xa. Pero se botas de menos o hilo, pois xa ves. Que cabrón Martínez, que trepa Martínez, que mal compañeiro Martínez. E por certo, marcho que non quero que Martínez chegue antes que a min, Non sei. As liñas eróticas. Estaba na páxina das liñas eróticas. Por iso chegaba tanto xornal. Así que corpo 10. E hai que saber interpretar os anuncios. Estou quente, chámame Jennifer. Pois isto non che ten moito que interpretar. Que queda non che chega, non? Non, claro. Lucía, estás ben? Igual estou un pouco nerviosa polo da proba, pero mira, podo solucionar, Espero que fose pros nervios. Saben o que che dixen de Diego? Que desconfiaba que non ia traballar e que gastaba os cartos no bingo. Pois é moito peor do que pensaba. Esquezo do bingo. Está enganchada ás liñas eróticas. Hai unha tal Jennifer que ao parecer está moi quente. Diego, estivo falando por teléfono con ela. Que fago, Lucía? Podes comprar un móvil. Pregunteiche a ti? Non, pregunteille a Lucía. Por se non te deches conta, Lucía está un pouco dispersa esta mañá. Non sempre centrado, xa te temos a ti. O mal é que sexen as conversas alleas. E se polo menos non opinases do que non sabes. Como barman vocacional, sí, de todo. A culpa miña por contarme as miñas cousas. Pois eu vou marchar tamén. A proba non era pola tarde, son as 10:30. Xa, pero eu o tempo necesito para chegar, Porque, mira, se collo por aquí e collo por alá, é mellor que marche agora, Lucía, ti non te preocupes que esas cousas xa están dadas, que hai moito enchufado. Xa, pero se xa hai que enchufar, enchúpase a punto, Raúl. Xa só me queda de gobernanta, de perruqueira de señoras e este. A ver se hai sorte. Sí, hola, chamo polo traballo de repartidor, sí. E a vostede que lle importa que coche teño? Pregunto eu se vive nun piso ou nun adosado. Claro que é polo traballo, sí. E pois o meu é un coche... É un coche normaliño, pero na vida me deu ningún problema, Non é unha furgoneta.
Muller, como vai coller unha neveira se é un 3 portas? Ai, xa sei que no anuncio pon que ten que ser unha furgoneta, pero non vou estar repartindo neveiras todos os días, digo eu. E se algún día me toca repartir unha neveira, pois xa verei eu como a levo, Mire, señora, se a vostede non lle gusta o seu traballo, non lle teño a culpa, que está farta de que a chamen impresentables. Pois cólguelles, muller, cólguelles. Oia, pero será lurpia? Quen se supón que é unha lurpia? Unha tipa que se equivocou e se puxo un pouco pesada. Xa. Non se chamará Jennifer por casualidade? Pois non se me ocorreu preguntarllo. Neste tipo de chamadas o nome é o que menos me interesa. Ademais, se che dan un, seguro que é inventado. Inventado, claro. Mira outra cousiña, Diego. Ti non acabas de sair pro traballo. Que faz aquí outra vez? Pois é que deixei atrás... O maletín, sí. Que susto levei cando me decatei que non o tiña, Pero ti sabes que eu sen o maletín estou perdido. Claro que estás perdido. Non sabes ti ben o perdido que estás. Pero agora que xa me atopei, marcho para o traballo. Diego, non me tes nada que contar? Sí. Que cabrón Martínez, que trepa Martínez, que mal compañeira Martínez. Nunca te cansas do hilo, Ás veces penso que che cae peor a ti que a min. Xa. Algo novo que non me contarás antes? Algo que teñas guardado aí dentro e que queiras compartir conmigo? Vale. De acordo, está ben. Creo que sí que hai algo que deberías de saber. Que non volvín polo maletín, volvín para verte outra vez, Pero agora teño que marchar, que se non destas sí que me botan, Adeus. Diego, xa está ben de mentiras, non che parece? Espero que te expliques de inmediato, Porque esa acusación infundada que acaba de sair da túa boca non me parece moi correcta. A che parecer máis correcto ocultarme algo tan grave como que me ocultas, porque aínda que ti non me digas nada, eu ben sei o que está pasando. Ai, sí. Tanta chamadiña, tanto anuncio do xornal. Ti debes de pensar que eu son parva. Que? Ainda te vas a atrever a negarmo? Vale, está ben. Mira, se chamei os anuncios é porque buscaba algo novo, muller. Algo distinto. Algo que me ilusione outra vez. Algo novo? Pero eu que? Muller, se non che contei nada é porque non te quería preocupar. Era o que che me faltaba. Pero ti é que... Non ves? Por iso non se dixen nada. Sabía que o habías tomar pola tremenda. Pero, muller, estas cousas pasan. Eu non son o único que... Fran, ti vas querer sopa? Pois como sigas con eses fociños, vas a chegar ao prato desde aí. Tiñamos un trato e a mí non me gusta a xente que non ten palabra. Xa sabe lo que din. Na guerra e no amor todo vale. Pois a próxima vez vai axudar Santa Rita. E se o chego a saber non me he visto de milico, que total, fixen o parvo para nada. Nin que fose a primeira vez. Colleu polo lado positivo. Se chegaras a cobrar serías un mercenario. Mira, como as monxas, as madres mercenarias. Mercedarias, mamá, son as madres mercedarias. Pois iso. Aceptáronme. Pasei as probas. Xa, tan pronto. Pasei as probas físicas, o recoñecemento médico e o test ese para saber se estou tolo da cabeza. Te pasaches todo iso? Que eficaces no exército, Sí, agora quedame as probas de instrucción que xa máis dan no destino, pero con esas non creo que teña moito problema despois do que me ensinaches. Moitas grazas, Fran. Non sei como che poderei agradecer. E aínda queres que che pague? Entón xa tes unha misión, pa. Está aquí. Oi. Logística, medio ambiente... Tendo en conta as características e a formación do candidato, concluímos que o servicio indicado para él radicará no coidado e vigilancia do gando propiedade da institución militar no destino que se indicará en breve. E que máis? E máis nada. E que teño que facer? Cuidar vacas? Coidar vacas. Sí,
Aquí non especifica o tipo de gando, pero podrían ser vacas, ovellas, cabras, ou que che cadre. A madre patria foi original de carallo. Pero para cuidar vacas quedo na casa. Iso é o que che dixen eu desde o primeiro. É o mellor que podes facer. A especialidade domina la papá. E mira, estando entre vacas, libraste das novatadas. Ai, sí, mira ti que bonito. E despois que conto eu na taberna, Pois que cuidaches vacas vestido de camuflaxe. E que andabas entre elas e nin se cataban de que estabas ali. O importante é que non te manden á guerra, Pedro. Non me mandan a ninguros, que vou facer é mandalos a merda a todos. Pero papá, non tiras insubordinar agora. Sí, e ti fai o que teñas que facer, Pedriño. Insubordínate. Voulles dicir agora mesmo que eu non me metí no exército para cuidar vacas e que poden meter esa misión onde lles caiba. Así empezaron os do equipo E. Mira, acabaron feitos uns proscritos. Maruxa, ao final botouse atrás, así que... págueme. Non é mérito teu, é das vacas. Vou é que che dou de comer. E Lucía? Non está. Merda! Debería estar, ten que estar. Necesito que estea. Eu, que levo todo o día chollando só. Doeme tanto o corpo que se aparecese Jennifer López pedíndome un baile teríame que negar. Ou Jennifer Capriati para botar un partido de tenis. Ou Jennifer Aquente. Igual con esa facción esforzo. Non creo que teñas ocasión. Xa bastante se esforza Diego con ela. Veña, Ana, non é posible que esteas exagerando un pouco. Que non? Diego está chamando as liñas eróticas. El mesmo mo confirmou. E quedou tan ancho. Igual o fixo por curiosidade. Pois está a coller gusto. Moi porcallón atreveuse a dicirme que a ver se aforraba un pouco. Claro, como esas chamadas custa un ollo da cara. Quitarme a min da boca para dárllelo a esas porcas. Tranquila, eu non oín nada. O peor de todo é que non sei por que o fai Raúl. Vaite saber, os camiños do sexo son infinitos. A experiencia telefónica evita o contacto visual, é máis difícil que te descubran, e hai máis liberdade para a imaginación, que é fundamental no sexo. E por moito que custen as chamadas, sempre máis barato que ir de... Que era o que tiña que facer eu noutro extremo da barra? Hola, niña. Vaya, Marusía forte Marusía, non? Raúl, posme unha cervexa. Mira. Ti sabía lo de Diego, va que sí? Sí, muller, eu son un home. E os homes contámonos estas cousas. Xa. Seguro que lle dixeches tío de facer as chamadas esas de teléfono. Muller, con algo se tiña que animar o rapaz, non? Raúl, agárrame que lle dou. Tiña razón, Diego, ti és unha histérica. Non me extraña que estivera facendo esas chamadas ou as agachadas. Histérica eu. Ti deixa que chega a factura do teléfono que a vai comer a cachos. Menos o sobre que che vou facer comer a ti. Niña, non estás sendo nada razoable. Ai, leva razón. Porque vou esperar a que chega a factura do teléfono. Mellor acabo con isto xa. Quita. Onde estou? Ai, na entrevista para Ámsterdam. É vostede o que decide se vou ou non vou. Porque teño que ir, Ai, a ver se me relaxo un pouco. Ai, a ver se ligo un pouco tamén en Ámsterdam, porque últimamente ando algo escasa de vitaminas. Ainda que pode ser pola falta de calcio, porque os meus compañeiros de piso non me dan leite. Sempre acaban co cartón. Eu quedo sen leite. Son uns cabróns. Ti mandase algo? Porque eu non, é unha vida, pero como ali é gratis. Algo é legal. Igual é as dúas cousas, non? Non. Igual é como en Hawái, que chegas ao aeroporto e che poñen unha grilanda de flores no pescozo. É aquí igual. Pero en vez de flores, serva. Dan serva como as vacas. Vacas, díxenche que os meus compañeros de piso non me dan leite. Son uns cabróns. Cando estea en Ámsterdam, vou ter todo o leite que me dé a gana. Como se teño que secuestrar unha vaca. Pois, igual, secuestro a vaca e cólleme cariño e teño que traela comigo. Porque ten síndrome de Estocolmo a vaca. E para Estocolmo non tes nada. A min dame igual, Eu só me quero relaxar un pouco. Por que me miras así? Atrás! Atrás! Vou
Ao final van estar dadas todas as prazas. Porque queredes ir todos a Ámsterdam. Bom, a tomar polo cu. Ah! Cabróns. Se viñas, xa che ordenei a túa metade do roupeiro. Na outra metade non me atrevo a meter a man. Non se preocupe, xa o fará Sebas cando tiña tempo. Sebastián, non me digas que traballas para el. Eu traballo para vostede gratis e ninguén di nada. A mí non me custa nada, mamá. E ás veces cómprame con guitos. Non ve, eu polo menos comprolle con guitos. Ai, meu fillo, de tan bo que és, pareces parvo. Que mala sorte teño. Eu só quería un par de anécdotas do servicio para contarlles aos amigos na taberna e... Se queres, podesles falar de min. E por un prezo razoable ata che deixo levar corneta. Ai, Pedro, non podo verte así. Xa sei que o de ser soldado che facía moita ilusión. Pero teste que animar, Pedriño. Pois claro que sí, papá. E de todas as maneiras pensa que desde a rendición de Breda o exército español non fixo máis que ir costa abaixo, non paga pena. Mira, facemos unha cousa. E se o que queres é vivir a experiencia militar, eu estou disposta a facerche de sarxento. Ti xa és bastante sarxento, mamá? Non vai facer falta porque vou ir á reserva de todas. Como? Que? Que non me podo volver atrás, non me deixo. Como que non? Estamos nunha democracia. Ese é o problema, porque cando fun facer as probas asinei todos os papéis, xa hai un contrato e teño que cumprir. Nunha palabra cagáchela. Dúas palabras cagáchela ben. Vas ter que cuidar das vacas do exército. Ao final son cabras, Sebas, vou ter que cuidar as cabras da legión. Ver se polo menos ten sorte e che toca cerca da casa. Melilla, teño que servir en Melilla. Ai, Virxe Santa, que mo mandan pro estranxeiro. Vas cuidar cabras? Valles ensinar a desfilar tamén, papá? Xa me dirán o destino cando chega ali esta noite. Como que esta noite? Pero se te acabas de apuntar. Pois esas son as ordes. Non querías ter algo que contar? Pois aí o tes. Historias da puta mili. Ana, marchamos de vacacións. Pensei que quedara claro que este non é un bon momento, Marchamos, non, marchas. De vacacións, de safari, con tu nai, onde che pete. Estásme botando. Non, só estou facendo limpeza. E todo isto por... Por mentirme. Ana, razón un poquinho, Que xa che pedín perdón. Comprenderás que non era nada doado contarcho. Diego, non me cabrees máis. Quítateme de diante. Ana, por favor, non te obceques, reflexiona. Que non me podes botar agora. Que estou no paro, muller. Estás no paro. Sí, claro. Botáronme. Serás mal nacido. Así que estás no paro e malgasta los cartos nas liñas eróticas. Fora daqui. Pero que dis de liñas eróticas? Eu non chamei a eses sitios na miña vida. Diego, non me mintas máis. Que te collín máis dunha vez chamando as agachadas os números que veñen no xornal. Sí, os números que veñen nos xornais, nas ofertas de traballo. E se me agachaba de ti era porque quería topar outro chollo antes de contarche que me botaran. Entón ti a unha tal Jennifer non me coñeces. O que vou coñecer? Pero, Ana, por favor, como puideches pensar que eu chamara a eses números? Unha cousa tan impersoal, por outra parte. E ti como me puideches ocultar que estabas no paro? Pois porque me daba vergonza, muller, que son un fracasado. Ai, veña, non digas iso, home. É certo, non me queren nin para vender seguros. Eu non vallo para máis nada. E como é que te votaron? É porque entrou unha directiva nova cun novo estilo e eu non encaixaba. Ti tranquilo, Diego. Algo verá que poides facer. Levo días buscando, Ana. Non me queren nin de gobernanta do hotel. Dixéronme que tiveran unha con bigote, pero co da barba xa era demasiado. Ana, que vai ser de min? Non te preocupes, Diego, xa aparecerá algo. Estás moi ben preparado. Tes iniciativa. Es dinámico, emprendedor, con capacidade organizativa e dotes de mando. Sí, va. O que sobran son traballos para xente como a ti e moito mellores co que tiñes. Tes razón. Non me podo deixar vencer polo primeiro atranco que atopo no camiño. Nalgún sitio está o traballo perfecto para mí. Así me gusta, meu amor. Anda, colla as maletas. Ana, que meteras aquí dentro? Todo. Entón, estabasme botando en serio? Completamente. Pero isto pesa unha tonelada. Ana, como fixeches para cargar con eles?
a base de mala hostia. Pois, en fin... Así que ao final conseguíchelo, E nada menos que en Melilla, con par. Parabéns, home. Parabéns, nada, non te ve la cara. Ai, por favor, que cara. Eu non quero ir ao servizo cas cabras. Que lle tocou cuidar das cabras da lexión. Está moi desilusionado. Xa descubrirá como ilusionarse. Cantas cabras dis que son? Veña, papá, anímate, co mellor deixancha mestralas, Imaginas todas as cabras en formación comandadas por ti, Esquerda, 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 dereita, esquerda. Ti sabes que hai momentos nos que estás mellor que ao lado, verdade? Sí. Pois este é un deses momentos. Cóidate moito, Pedriño. Non te deixes asoballar, E cando saias de permiso, ten cuidado coas malas pécoras. Que o uniforme tira moito. E ante todo moito ollo, que nunca sabes cando te podes atopar con outro caso perejil. Chegou a hora de ir cumprir coa patria. Estou orgulloso de ti, papá. Ai, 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 ai. Ai, pirata, ladrón. Que vai estar agora todo o día enriba de ti, dicíndoche que comas, que non bebas, que non fumes, que cambien os calzóns todos os días. Pois ao final non vai ser tan malo, tío Pedro. Pedro, foi un placer terte no batallón. Estamos contigo. Ai, Pedriño, Pedriño, non te vayas, Pedriño. Ata volta, Pedro. Moita sorte, Pedro. Volverei. Ai, Sevillas, que pena tan grande. Tens que ser forte, mamá. A muller dun soldado nunca chora. E ti xa baixaches da nube? Estou niso, creo. Esas pastillas serán demasiado eficaces pros nervios. Que estive moi rara hoxe. Non. É que teño unha sensación extraña. Sí, como un recordo borroso de todo o día. Que nin sequera me acordo da entrevista. Creo que non me quero acordar. Xa me acordo. Xa me acordo. Ai, que vergonza, señor. Pero como puedes dicir iso? Sí. Sí, é aquí. Sí, sí que está. Ajá. Lu, é da facultade, por unha bolsa para Ámsterdam ou algo así. Lu, que xa lle dixen que estabas, Sí? Non se preocupe. Sí, claro que comprendo. Ai, si non me diga. Claro, a imaxe é moi importante, xa. Pois nada, Pois moitas grazas. Adeus. Pediches unha bolsa para Ámsterdam? Pois sí, para botar 2 meses alá. Pero non me concederon. Claro, como me vayan conceder. Muller, esas cousas sempre están dadas. Pois esta quedou deserta. Porque non quedaron moi convencidos con ningún dos candidatos. Sei que a imaxe que podían ofrecer de España pois non se axeitaba o que les querían. Pero si ti es perfecta para imaxe de España. Eso é lo que di Frank, que están dados. Necesito un café. Lu, se quedas non te preocupes. Con que vas a estar mellor que con nós, Claro, nós podemos cuidar de ti e da túa neurona. Oh, pobriño, quedaches outra vez en leite. Non me asustas, Non asustas, Fran? Cocha. Mamalú.
comentaches así non me extraña que non che deran o traballo. Diego, que xa vas velliño para dicir que andas comendo o mundo con patacas. ¿Qué me dice, oiga? Te cambié. Me ha cambiado el texto. ¿Por qué? Doeme tanto o corpo que se aparecese Jennifer López pedíndome un baile, tería que me... É que é unha frase increíble esa. O Jennifer Capriati para botar un partido de tenis. Ou Jennifer Aquente. Bueno, igual con esa... Top spot, cha, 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 cha. É que te emocionas. Bueno, é que se escapou bueno. Seviñas, xa che ordenei a túa metade do... Madre, sabe idiomas. Por favor, que cara. Eu non quero ir a Melilla cas cabras. Que lle tocou... ¿Qué te tocó? Tomar unha cervexa, volver para casa e traballar, volver... aburrimento. Gloria bendita, Raúl. Aquí falaba alguén, pero non sei. Yo, gallo.